Outra vez volvemos a facer a carreira solidaria en favor de Save the Children e como ano pasado fixemos por categorías, os máis participativos foron os infantiles, os de, nacidos en 2001, 2002 e despois cadetes, juveniles e veteranos incluso. Participaron 4 profesores. Os quilómetros solidarios do IAS Lama das Quendas de Chantada contaron este ano coa participación duns 200 corredores divididos en distintas quendas e categorías. Este ano, rapaces e mestres do Instituto Baldo Asma, en total uns 40, uníronse a esta iniciativa xa clásica no Instituto de Arriba, co fin de apoiar a causa dos nenos de Malí e contribuir cun grande area a aliviar os problemas da fame e a desnutrición. O lema era «Corre para combater a fame». Cada corredor achega 1 euro a cambio do seu dorsal e pode ademais contribuir a través dos patrocinadores que tamén colaboran con esta cantidade. Traballamos durante a semana cos titores, traballaron as unidades didáticas que nos mandan o Save the Children e, bueno, un pouco ven para onde van eses cartos, non? Con que motivo se fai a carreira. En principio para celebrar o Día da Paz, pero este ano retrasámoslo un poquinho por organización do centro. E, bueno, pues eso, para que vexan un poquinho as necesidades que hai a outro lado do continente. A nosa idea é que vayan medrando, poquinho a pouco se vayan afianzando esta actividade no centro, no Lama das Quendas, e, bueno, en principio seguir participando en el, no objetivo. Sí, ainda non sei o que recadamos, pero creo que é bastante satisfactorio o recadado este ano. E, sí, en principio, o importante é iso, que participen os nenos, que vexan as necesidades que hai e unha forma de involucrarse. Como nas últimas edicións, as persoas que non puideron correr participaron dunha andaina tamén no contorno do recinto educativo. Máis que nunca, o obxectivo era aquí participar e non tanto competir, pero houve quen tentou dalo todo na proba deportiva. Sempre é un aliciente dar todo o posible na solidariedade e no deporte.